semana tan especial das letras galegas, a compañía de teatro O Galiñeiro de primeiro da ESO ten o placer de presentarlles a súa versión adaptada do conto de Carlos Casares, A Galiña Azul. Esperamos que pasen un rato agradable coa representación e lembren apagar os seus móviles durante a función. E xa, sen máis, voulle dar paso ao meu ben querido Lourenzo, un dos persoaxes máis importantes desta función. Ali o ve, e parece que ben contento. Debeulle ir ben na feira de Padrón. Coido que trae un animal atado cun cordel. Será un cucho? Tal vez un cocho? Porque un coche non parece. Pois deixemos que se achegue e xa el contará. Veña, bonitiña, que xa queda pouco para chegar. Un último esforzo. Mira, aí está o veciño, xa verás, vanche encantado. Hola a todos, mirad o que merquei na feira. Hola, Lourenzo. Eu sei que sos pouco despistado, pero xuraría que é unha galiña. Azul, o que estou vendo mal. Non ves mal, Leotis, é azul. Azul como o coche do alcalde. Deus nos colla confesados, pero isto cousa do Deus. Home, o que si como a calquera tampouco. Este pon ovos de cores. Mirad os últimos que puxo. Un amarelo, un rosa e outro verde mar. ¡Alá! ¡Qué chulos! Parecen ovos de Pascua. Fran de chocolate. Todo paparú. E se che ocorre probalos, neno, que ainda te has de intoxicar. Teñen que ser cousa do Deus. Non, señor, non intoxica. Saben que mete medo. Ves, ti xa o probaches e ahora non tis máis que parvar. Pero será vostede faltando, señora Cipro, digo, sinforosa. E foi alguna cousa máis esta galiña tan bonitiña. Pois a verdade é que sí. Ti, cacaracá, en vez de cocorocó.
nova, xente bo nova. Vos non tedes que hacer ningún. Pero aquí non mandades nada. Marcho agora mesmo onde o señor alcalde. Onde alcalde? Estamos perdidos. Santa Manolito dictamos, ao final vai ter a forma bella e isto é também traxedia. Marcho xa, non hai tempo que perder. Filliño, vai tras dela, que non che vexe, e agora non contanos o que lle dixo o alcalde. Oh, mamá! Que sorriso máis bonito me quedou desde que naquele tempo. É tan perfecto. E non me vería mal que se espero que taxa por un momento. Olha vou fumando, que me dá máis de todo el corpo. Guau, pobre guau. Sí, adiante. Ai, señor alcalde, está a acontecer unha terrible traxedia. Se non actuamos neste inmediatamente. Señora Archiflor, digo sinforosa, que o que pasou? Estaba vostede no campo, non na igrexa. Non, O fillo do Sintra, que escapou o coche da na casa do tío. non, moito peor ainda. Ai, mi madriña, un terremoto. Non, unha galiña azul. Como dixo? Unha galiña azul. Incluso a da feira del padrón. Meteu na casona de Galicia. Unha galiña azul. Onde se foi tal cousa? Teño que actuar rapidamente. A ver, por onde empezo... Xa sei, vou chamar. É a telegaita? Sí, son o excelentísimo alcalde do Concello de Casares con Manolito Listón. Necesito que me manden a xiña do Concello. É urxente. Moi bons días. Entre os xeral das rúas. Estamos hoxe no Concello de Casares, onde se produciu esta mesma mañá a operación dunha galiña azul. Arrestóronse estas consecuencias, pero para máis información imos a chegar hasta o Concello, onde falaremos co señor alcalde, Manolito Listón. Señor alcalde, cal é a última hora? Que datos pode achegar? Como pensa actuar? Desgraciadamente, teño que comunicar aos telespectadores que temos no noso Concello un caso de mañá señor. Foi esta vecina, a señora digo sinforosa, a que debo a alarma. Por eso, estarei eternamente agradecido e voulle poñer o seu nome a unha das choras. Señora, fíjese quieta, que me carallo ao plato. Veja, bueno, sí, sí. E ti, asegúrate de que o pesado teño membrana e que non se me vexa a calva. Isto é telefónico. Menudos paquetois. Un pouco de seriedade, por favor, que non temos todo o día, señor alcalde. Teño que aproveitar esta ocasión que me están brindando os medios de comunicación para tranquilizar a todos os meus conveciños e máis a Galiza inteira. Unha galiña azul que ponga os licores e di cacaracá en vez de cacorocó, non unha galiña con dos manos. Así que eu, don Manolito Listón, o alcaldísimo, o alcaldérrimo, o mellor alcalde de todos os tempos, vou activar nivel 3 de arte de terrorismo. Agora mesmo vou echar no escrito que se xa envía a entrega da galiña a nosa forza de seguridade. Ixo. Esto é todo por o momento. Chao, corta reando, que chegamos tarde para a tele. Imos, aquí están como chotas, é igual ao contagioso.
continuación vai ser clave para o desenlace desta historia. Que pasará? Que acontecerá? Será esta a maior masacre de galiñas azuis de historia? A mí, se mo permite, aínda que só son presentador e non podo expresar as miñas emocións, desta vez voume poñer de parte dos vecinos. Que veña unha patrulla canina! A presa! Pois está. Ata agora estaban no centro, sí. A ver, Lourenço, sen retraño. O vosso alcalde só quere ir pa vos e nós, que somos vosos protectores, tamén. Ai, pois eu non pedí ningún superhéroe que viñese a salvarme. Entre os veciños valemos por nós mesmos. Por qué? Onde vai León? Eu vim de cara a casa pintar a súa liña. Non me tardei moito. A ver, que está a cousa un pouco tensa. Vimos buscar unha liña azul. Aquí está a cousa da señora Carmen. Iso é certo, a sinatura de Manolito Listón, inconfundible. Manolito en minúsculas, el está sentido. A ver, centrémonos no verdadeiramente importante. Só queremos levar a galiña ao veterinario. Non ves que é normal, que é unha galiña azul. Dice que non é normal, o teu se que grave. Como? Que dixeste? Nada, que se queredes levar a teredela que topar vos. A ver, niña, tenemos unha investigación. Queremos ver se vosotros fixemos investigación. Encantados de veros ensinar. Estes de aquí son da miña patrulla. Este era de Marquita, este moraba Semana Santa, estes outros son da galiña de Vicente, de León, que quere estar a puntiño de chegar. Estes outros son da galiña de Vicenta, amarelos, naranxas, todos son naranxas. Moi ben. Xa vexo, así non imos a ninguna parte. Así que pasaremos directamente a galiña. Arturo, vamos a proponer. A ver, pitos. Así no, papá. Aprende profesional. ¡Venas! Moi ben. A ver, imos facer unha prueba de canto. De tres que non vimos a todos. 1, 2 e 3. ¡Silencio! E ti para, burra, que non estou burra. Moi ben. Xa vexo que non queredes colaborar. Así que duro, entón.
cando menos ata outono. E todas as galiñas e persoas fixeron unha festaza ese mesmo día para celebrarlo. Ti, tranquilízate. Acaba, muller, digo, galiña. Que che pasa? Eu estaba ali, entre o público, disfrutando desta maravillosa representación, disfrutando deste maravilloso final